En tan só 3 semanas, máis de 7.000 persoas xa visitaron a exposición antolóxica de Virxilio, que se pode ver en Ourense 8 meses despois do seu pasamento. É o reflexo do enorme interese que está a despertar esta mostra que resume 60 anos da súa traxectoria pictórica con cadros descoñecidos para o gran público. Uns meses despois de cumprir os 81 anos, mentre se esbozaba un debuxo nunha clase magistral, Virxilio explicaballe a un grupo de escolares e as súas profesoras que para el a pintura era a transformación dunha cousa nunha obra. La pintura es una representación de imágenes. Una piedra que estáis viendo ahí, esos trozos de xistos, carecen de importancia mientras no lo descubre un pintor. Para saber que cousas lle gustaba converter en arte e con que técnicas hai que visitar esta exposición antolóxica montada con obras cedidas polos seus clientes. É unha mostra inédita porque o 80% dos cadros nunca se expuxeran antes. As creacións que máis lle encargaban a Virxilio eran os acrílicos sobre táboa, unha técnica que comezou a practicar en 1950 con esta obra e que décadas despois perfeccionaría coas súas famosas series en relevo sobre costumes e oficios. Con esa técnica pintaría esta feira, considerada unha rareza porque a figura central é un home. Hace muchos años, siendo yo pequeña, le pregunté, era yo muy pequeña porque le pregunté si no sabía pintar hombres. Y me preguntó el por qué, y digo, porque nunca he visto que hayas pintado un hombre. Y decías que me gustan mucho las mujeres. Entonces él siempre pintaba a las mujeres. Este cadro revélanos ao home que descubriu a beleza do corpo feminino nunha vendima, outro dos seus temas recorrentes. Se algo debía gustarlle das mulleres eran os peitos, xa que case sempre o resaltaba sobre as roupas. Cando non traballaba por encargo, experimentaba con outras técnicas, como nas series de facianas que pintaba sobre as fotografías que lle facía os xistos. Outra rareza da mostra é esta feira, a única que pintou en azul. Virxilio era partidario de esgotar en cada cadro as posibilidades pictóricas dunha soa cor antes de usar unha variedade ilimitada de pigmentos. Si se puede hacer un cuadro con 2 colores, mejor que hacerlo con 6. Das etapas que viviu en Alemanha destacan as plumiñas en tinta china que esbozaba no local no que descubriu a maxia do jazz e que despois remataba no seu estudo. Esas escenas e outros bocetos das súas obras converteránse no futuro en camisetas e obxetos de deseño. Un proxecto no que está a traballar a súa única filla para que o legado de Virxilio trascenda máis aló das salas de arte.